buenos días, queridos amigos telespectadores da Televisión de Galicia. Seattle Supersonics, Phoenix Suns, neste programa final inédita na Conferencia Oeste. Hoxe poderemos ver este primeiro partido, sen lugar a dúbidas, dunha interesantísima final. Os dous quintetos, como vemos xa en pista, George Karl pon por parte de Seattle, Sam Perkins, número 14, Gary Payton, 20-22, Ricky Pierce, 31, Derrick McKay, número 40, Sean Kemp. Phoenix Suns, que ten a primeira posesión do partido, quinteto formado por Kevin Johnson, Dan Mayer, Cedric Ceballos, Charles Barkley, Mark West. A primeira canastra do partido marcada polo Suns, o marcador en 0-2 neste, insisto, primeiro partido da conferencia, da final da Conferencia Oeste, que enfronta a sorpresa desta temporada na NBA, os Seattle Supersonics, que George Karl conduciu hasta esta final. A contestación inmediata a cargo de Seattle, empata o partido 2-2, un equipo dos Sonics tremendamente renovado con respecto a anteriores campañas. Aí vemos o ex-Lakers Sam Perkins, tamén está o ex-Celtics Gerald Padio, que está no banco, e homes conocidos dentro da NBA, como pode ser o mesmo Dana Barros, Vincent Askew, o que fora tamén xogador do Real Madrid. Sen lugar a dúbidas, un equipo competitivo, pero que non daba encontrado a súa identidade ata que chegou ao seu banquillo o que fora controvertido no Real Madrid, George Karl. Perdeu a posesión do balón Seattle. Aí temos precisamente o que fora adestrador madridista sentado no banco. A posibilidade pro Suns de desequilibrar marcador, a canastra convertida por Kevin Johnson. Sube balón Gary Payton en campo de ataque, marcador en 2-4. Kevin Johnson, que presiona o bloqueo de Sam Perkins. Payton, ese balón pro lanzamento convertido por Sean Kemp. Marcador en 4-4. Nestes primeiros compases do partido, unha igualdade que desfai Mark West. As alternativas ata o momento favorables ao equipo de Phoenix. Os dous equipos moi acertados de cara ao contrario nestes inicios de partido. Perkins conectando o balón aí con Sean Kemp, sacou fora. Atención ao lanzamento de Payton, non entra. Rebote Dan Mayer. Vai ser rápido un contraataque, tense que parar. Un bo traballo en balance defensivo a cargo do equipo dos Supersonics de Seattle. Dan Mayer busca a Charles Barkley, amaga de 3. Aproximación de Gordo Barkley, tapón, pero vamos a ver. Pudo haber falta e tamén pode que se dé por válida a canastra do Gordo. Pois nin unha cousa nin outra. A primeira si, houve falta, non se dá por válida a canastra, balón a banda. Dan Mayer con problemas para sacar, finalmente controlou Ceballos, non así Mayer. Recuperan Sonics. Payton. A acción individual e a canastra do playmaker de Seattle, que empata novamente o partido 6-6. Dan Mayer buscando a Charles Barkley, o recentemente elexido MVP, mellor xogador, o xogador máis valioso da liga, destronando nada menos que o que durante as últimas temporadas dominara ese máximo galardón individual na NBA, como era Michael Jordan. Pode ser eso pois o inicio do fracaso dos Bulls nesta temporada. Haberá que agardar acontecimentos, pero é bon dicir que o equipo de Chicago está perdendo na outra final da Conferencia Leste, concretamente 2-0 diante de Nova York. Insistimos, este é o primeiro partido da final da Conferencia Oeste. Nestes momentos a eliminatoria entre estes dous equipos está empatada a unha victoria. No outro lado, dominio a cargo do equipo de Nova York, que nos dous partidos disputados no Madison Square Garden conseguiu endosarlle sendas victorias o equipo de Chicago. Un equipo de Chicago envolto na polémica, posto que a última denuncia
indica que Michael Jordan, a víspera do segundo partido, estivo ata altas horas da madrugada xogando nun casino próximo a Nova York. Hai que dicir que Michael Jordan é un apasionado das apostas e parece ser, insisto, que as últimas noticias apuntan a nese aspecto, o que evidentemente provocou unha grave controversia no seno dos Bulls. Volvemos a este partido, a canastra a cargo de Mark West, marcador en 9-11, partido tremendamente igualado, e aí houve falta sobre Sam Perkins. Aí está o ex xogador dos Lakers, George Karl, seguindo atentamente as evolucións do xogo. O lanzamento de Ricky Pierce non entrou, rebote Charles Barkley, en campo de ataque o propio Barkley, sobre quen comete en falta persoal McKay. Aí está Derrick McKay, marcador en 9-11. Kevin Johnson buscando a Cedric Ceballos. Mayer encontrou un camiño, Mayer, pero moi difícil levantar ese balón, conseguiuno, pero evidentemente sin eficacia, ou cando menos nunca eficacia desexada. Lanzamento curto, rebote Barkley. Atención ao gordo que se vai totalmente soar o contrario, machacou. Conseguiu anotar Charles Barkley. O dominio ata o momento de Phoenix claro, aínda que sen conseguir despegarse. Aí está a máxima diferencia do partido, 4 puntos, 9-13. Gary Payton emparellado con Kevin Johnson, non encontra camiño. Ahora sí unha liña de pase para conectar con Sam Perkins. O lanzamento do zurdo polo lado malo non entra, tampouco a ocasión clara de Derrick McKay. E vamos a ver, salto entre dous. Andivo aí Sean Kemp, tremendamente hábil ao loitar, penso que con Mark West por esa posesión. Efectivamente, saltarán os dous con vantaxe. Vamos a ver, pois pro Suns, segundo indica un dos tres colexiados. Marcador 9-13. Dan Mayer, Charles Barkley, as protestas de George Karl. Houbo falta persoal indicada polos árbitros. O balón que xa se puxo en movimento desde a liña de fondo. E aí temos a Charles Barkley, balón para Dan Mayer, con dificultades Mayer, conseguiu lanzar e anotou canastra. Dan Mayer, despéganse os Suns de Phoenix. Un partido controlado claramente ata o momento polo equipo local. Vamos a ver a contestación dos Sonics. Perkins, roubaron o balón, atención a Barkley, 3 contra 3, canastra de Kevin Johnson, 9-17, tirón no electrónico, son 8 puntos de diferencia, o parcial de 9-0 en casi 3 minutos. Gary Payton, hai falta de Cedric Ceballos. Os primeiros trocos, penso que entrou Nate McMillan. Sustituindo a Ricky Pierce. Habrá que comprobar ese troco, pero penso que McMillan efectivamente era quen cortaba polo poste baixo. Aí pide balón pola liña de 3 puntos. O lanzamento de 2 a canastra conseguida por Nate McMillan, que acaba de entrar en pista. Marcador 11-17. Ceballos perdeu o balón, recuperou McMillan.
Vamos a ver Derrick McKay, canastra cómoda de Derrick McKay, efectivamente home sustituído Ricky Pierce. E non puedo estar máis acertado nese troco George Karl. O parcial de 4-0 coloca o seu equipo novamente a 4 puntos, chamando na porta dos Suns. 13-17 Charles Barkley en poste medio, solicitaba un aclarado. Vamos a ver, supoño que falta persoal. Foise o banco, no, defensa ilegal. Foise o banco Dan Mayer, Kevin Johnson na liña de tiros. Errou o lanzamento. Logo de que os árbitros indicaran defensa ilegal, que como sabedes se castiga con un tiro libre. Está en pista Danny Ainge, sustituindo, como decía antes, a Dan Mayer. Hubo canastra perfecta de Charles Barkley. 13-19 volven eses 6 puntos de diferencia. Aí está o equipo de Seattle por medio de Sam Perkins. Encontrou un camiño Perkins, non controlou ben a distancia. O palmeo posterior de Sean Kemp serviu para anotar 2 puntos por seu equipo. Que bonito que acaba de facer Danny Ainge, era moi difícil. Ceballos solventou a acción con rebote ofensivo e canastra. 15-21. Rápido a transición defensa-ataque ahora no equipo de Seattle. Tapón impresionante a Perkins. Barkley que se va e está estabilizado. Hubo falta persoal de Sean Kemp. Xa sacou o equipo de Phoenix Danny Ainge. Barkley de 3. Eso non entra. O rebote controlado por Sean Kemp. Atención á velocidade de Seattle. Balón atrás de Macmillan. Houbo falta persoal do playmaker Kevin Johnson. Entrou en pista, como vimos, Tom Chambers. Foise Mark West. Lanzamento pelotazo, para ser máis exacto, de Sean Kemp. Balón que controla Charles Barkley. Párase Barkley. Pide balón Kevin Johnson desesperadamente. Quen recibe Danny Ainge. Eso non entrou, non tocou no tabuleiro por atrás. Boa recuperación, polo tanto, ofensiva de Cedric Ceballos, que anota 2 puntos máis para Phoenix. Aí temos a Michael Cage, que está tamén en pista polo Sonics, número 44. Tamén está disposto para entrar Eddie Johnson. Empeza cas súas rotacións habituais George Karl. Que balón tan inocente acaba de recuperar Seattle. A canastra de Sean Kemp. E o partido que volve a estar novamente apretado. 19-23, menos de 3 minutos para a conclusión do primeiro cuarto. Danny Ainge. Kevin Johnson, un dos homes que máis minutos está en pista no equipo dos Suns. A tripla que se saiu de Danny Ainge. Non está afortunado hoxe no lanzamento. Que en sí consiga anotar agora é Seattle por medio de Gary Payton. 21-23, a diferencia mínima. A unha canastra se colocou Seattle. Eso pode ser falta en ataque de Kevin Johnson. Efectivamente, vemos ali en segunda instancia Paul Westphal protestando. Parcial agora é de 6-0 favorable a Seattle. 8-0 o partido empatado. Aquí non se vai ninguén. Kevin Johnson, no, perdón, Frank Johnson, que está en pista sustituyendo a Kevin Johnson. Tamén entrou novamente Dan Mayer. Charles Barkley non encontra camiño. Colocan un soberano tapón. Un balón de banda Suns. 2 segundos restan de posesión. Barkley de 3. Non entra. Atención, que Seattle xoga para colocarse por diante no marcador.
non o consigue ese lanzamento de Gary Payton, non entrou. Rebote controlado polos Suns, hai falta persoal do propio Gary Payton. Fran Johnson na liña de tiro, serra primeiro. Aí vemos a Paul Westphal, vai entrar Miller, Oliver Miller sustituindo a Charles Barkley. Si anotó Fran Johnson segundo tiro. 2-3, 2-4, último minuto do primeiro cuarto. Lanzamento de Ed Johnson que non entra. A piques de robar Fran Johnson. Vamos a ver, ese balón está vivo. Queima nas maus. Sin embargo, consigue controlar Seattle. Falta en ataque. A acción vai se solventar con falta en ataque de Ricky Pierce, que voltou a entrar en pista. Este sí pode ser o último ataque do primeiro cuarto. Imos ver Fran Johnson. No, haberá ainda un par de segundos, cando menos, para Seattle. Se consigue controlar, aí está. Non vai a dar tempo absolutamente para nada máis. Remate do primeiro cuarto, no que tivo Shawn Kemp unha actuación destacada con 8 puntos e que na súa meirande parte foi dominado por Phoenix. E vemos aí a Shawn Kemp no banco recibindo o merecido descanso cando xa estamos no inicio deste segundo cuarto de partido. Un primeiro cuarto marcado pola recuperación importante na recta final de Seattle, pero sen embargo a primeira acción deste segundo cuarto serve para que o Suns cobre unha vantaxe de 3 puntos. Habrá que ver como Seattle responde a esa situación. De momento mal. Sam Perkins non está afortunado neste partido. Danny Ainge. Dan Mayer, tremendo despiste, serviu para que anotara Mayer. Atención a Chambers, que recupera balón. Danny Ainge de 3, tripla. Penso que de 3 de Danny Ainge. O marcador aí está. Son 8 puntos de diferencia. A canastra efectivamente de 3 puntos. Tirón no marcador neste primeiro minuto a cargo de Phoenix, que consigue pois a máxima diferencia do partido. Ese intento era de 3, non entrou. Rebote ofensivo a cargo de Seattle, sen embargo non pode controlar balón e vai se saldar o tema con falta sobre Dan Mayer a cargo de Ricky Pierce. Entra McKay en pista. 23-31. Danny Ainge. Chambers. Lanzamento de Chambers non entrou. Rebote controlado por Sam Perkins. Busca rápidamente o seu playmaker Gary Payton. No, perdón, ese era Nate McMillan. Perkins, McMillan non consigue levantar ese balón con garantía. Salto entre dous. Saltarán, penso que McMillan e nada menos que Oliver Miller. E evidentemente McMillan xa nin vai a elas. Richard Dumas. Dan Mayer. Miller, rouban o balón a Oliver Miller. Sam Perkins. McMillan, asistencia perfecta
de Macmillan para Derrick McKay, a canastra de McKay. Balón que controla novamente Seattle, Paul Westphal. Atento desde o banco, cunha das súas xa habituais garabatas. 25-31, menos de 10 minutos para o descanso do partido. Macmillan. Buscaba un bloqueo Michael Cage. O balón vai a Eddie Johnson. Macmillan. Non vai a entrar ese lanzamento Sam Perkins no rebote, pero cargou. Cando ia rebote ofensivo, sinala se lle falta persoal a Sam Perkins. 2-5-3-1. Son 6 puntos de diferencia. Aí temos a Tom Chambers. Cedric Ceballos. Perdón, era Richard Dumas, que consigue sacar a falta persoal. Dumas na liña de tiros, anota primeiro. Tamén anota segundo tiro libre. 25-33. Voltan novamente os 8 puntos de diferencia. Perfecta asistencia ahora para canastra conseguida por Derrick McKay. Sacou a falta persoal, anota tamén o adicional, polo tanto a acción vale 3 puntos. E atención a esa recuperación de balón a cargo de Seattle. Eso remata con canastra espectacular de Michael Cage, que penso que recibiu unha falta tremenda. Vamos a ver se non acontece nada. Un mancado no seu brazo dereito. Está Barkley en pista. Bueno, vaya acción que vai a rematar con rebote defensivo de Charles Barkley por unha frivolité de Seattle, pero bueno, a contestación a cargo de Barkley, enviando ese balón directamente fora. Aí temos a Seattle xogando por medio de Gary Payton. Atención a dificultade que ten Seattle para conseguir levantar o balón. Finalmente hai falta persoal de Oliver Miller, pero ten moitísimos problemas aí na zona para conseguir con certas garantías encarar aro contrario. Penso que Kevin Johnson vai entrar novamente. Aí está en pista. Pouco a pouco Cedric Ceballos tamén vai dando entrada novamente ao quinteto titular Paul Westphal. Presión tímida del equipo de Seattle en medio campo. Dan Mayer, Kevin Johnson, falta persoal sobre Kevin Johnson. A falta de Derrick McKay. Aí temos a Kevin Johnson. Barkley. Lanzamento de Barkley, non entrou, que rebote colleu Eddie Johnson. O contraataque, Sam Perkins. Lanzamento que non entra de Gary Payton. Están os dos equipos sumidos nunha fase de erros. O marcador quedouse clavado en 31-33. Restan 7 minutos pro descanso. De esto, se non nos remedia ninguén, vai provocar que chegue ao descanso con un marcador realmente curto. O balón finalmente para Suns. Vai poñer un movimento Dan Mayer. Aí está Kevin Johnson.
Barkley, curto lanzamento, que malo está sendo o partido. Damager buscando bloqueo de Oliver Miller, que recibe aí unha continuación un tanto extraña. Kevin Johnson, por fin alguén se decidiu a anotar unha canastra. 31-35. Gary Payton. Hay falta personal de Barkley. Payton. Temos a Vincent Askew en pista. Aí ven co número 17. Un home que, lles lembro, estivera, mentres vemos unha tripla de Sam Perkins, estivera durante un certo tempo na disciplina do Real Madrid, precisamente as ordes de George Karl. Un xogador que tivo, cando o Real Madrid fichara a George Karl, estaba Karl adestrando a Albany Patrons, dominador da Liga Menor norteamericana da CBA durante varias temporadas naquela época, e Vincent Askew era unha das súas estrelas. Cando George Karl entrou a adestrar a Seattle, pois contratou cun contrato garantido a este home, que se pasaba a temporada con contratos temporais na NBA e na CBA. Volvendo ao partido, aí temos a Sam Perkins, Vincent Askew sacando fora, quería conectar aí con Gary Payton, o balón que se perdeu, enfádase George Karl, mentres vemos a repetición dunha das últimas accións na que caeu o Sean Kemp mancado, ainda que semella que felizmente recuperado. Menos de 5 minutos pro descanso do partido, 36-39. Un partido que está sendo, a verdade, que realmente malo neste primeiro tempo. Charles Barkley segue presionando e moito Sonics en defensa, ainda que agora hai un despiste tremendo. Serve para que Oliver Miller anote. 36-41. Askew. Lanzamento forzado de Askew, non entrou. Rebote Barkley. Atención a Barkley, pon a directa. E bueno, xa vemos o que acontece cando Barkley se lanza ao contrario. Lévase por diante absolutamente todo o que se pon no seu camiño. Finalmente o balón foi de fondo favorable os Suns de Phoenix. Damager, Miller, Danny Ainge, que volveu entrar en pista. Rebote controlado por Oliver Miller, que reciba falta e se enfadaba con Perkins, pero gordo Barkley, que vai colocar as cousas no seu sitio. Os consellos de Barkley, sen lugar a dúbidas, deron resultado. 36-42. 4 últimos minutos da primeira metade. Lanzamento de Sean Kemp convertido. Damager quería meter para Kevin Johnson, meteu a man, como vimos, Gary Payton. Balón de banda, Suns, Danny Ainge. Miller, Mayer, Kevin Johnson, Barkley, 6 segundos de posesión, 4 segundos debe de tirar Barkley, sacou para Mayer, eso está fora de tempo. O lanzamento fora de tempo apurou moito a acción Phoenix. Sin definir, 38-42. Recta final do segundo cuarto. Vamos a entrar nos 3 últimos minutos. Agora entramos nos 3 últimos minutos. Perkins non entra. Rebote Barkley.
meteu a man e roubou o balón. Vaya falta lle acaba de facer Barkley a Gary Payton. Impresionante. A Barkley non lle gusta nada que lle roben o balón, como vimos aí. E fíxense vostedes a contestación. Zarpazo, e por si eso non chegou, agarrado pola cintura. Pois xa ven. Eso sería, evidentemente, intencionada nas reglas FIBA, solventas en NBA con 2 tiros libres. E aquí non pasa nada. O intento era de 3, non entrou. E a contestación, a canastra de Gary Payton. Estreitase novamente o marxe do Suns ata empatar o partido Sonics. 42-42. E Kevin Johnson, que problemas para controlar ese balón. Ese tiro vale 3. Aí está. A tripla do veterano Danny Ainge definindo 42-45. Levantou as triplas xa neste partido nos 2 últimos minutos do segundo cuarto. Payton dentro, un arriba Seattle, perdón, Phoenix 4-4-4-5. Kevin Johnson, Dan Mayer, Danny Ainge de 3. A tripla de Danny Ainge, impresionante. Encadenou 2 triplas seguidas cando máis o necesitaba Phoenix, porque se puxera Seattle nun 42-42 e aí está, 44-48. Impresionante este xogador, dunha gran clase, sen lugar a dúbidas, un espaldarazo importante para Phoenix na pescuda do seu anel, que o acredite como mellor equipo do mundo. Evidentemente, a presencia este ano de Charles Barkley e de Danny Ainge outorgalle outra dimensión totalmente diferente ao equipo dos Soles de Phoenix. Trocos en Seattle para disputar estes últimos compases da primeira metade. Aí está Vincent Askew. Boa defensa agora a cargo de Phoenix, que a piques está de interceptar. Vamos a ver, Gary Payton, ese lanzamento que non entra. O rebote de Michael Cage. Conseguiu sacar fora. Aí está novamente Payton. Último minuto. Balón fora que vai parar as mans de Macmillan. Balón controlado por Barkley. Medio minuto. Danny Ainge amagou de 3, non se atreveu. Entregou directamente a Michael Cage. E vamos a ver, balón Phoenix. Vai dispoñer dunha posesión aínda, cando menos dun segundo. Seattle. Agora son 19 e hai, vamos a ver, falta de Payton. Decisión que evidentemente non comparte, pero na liña de tiro, cerrando o primeiro lanzamento, Oliver Miller. O banco Charles Barkley. Si anota Miller, segundo tiro. A ver que é o que fai Seattle no último ataque. Gary Payton. Últimos segundos, perden a posesión. A tripla que se xoga e anota Perkins. 7 segundos, despiste tremendo. E a canastra convertida por Cedric Ceballos. Están anotando agora con profusión estes últimos compases. A falta persoal en la liña de tiros, errando o primeiro lanzamento Payton. Tampouco anota segundo. Rebote controlado por Phoenix. Eso está fora de tempo. Descanso, polo tanto, do partido, co marcador de 47-51.
Aí temos xa imaxes da segunda metade de partido. O electrónico, como lembran, 47-51 favorable a Fénix. Haberá que agardar que o partido mellore en canto a xogo, posto que ningún dos dous equipos brindaron un bo espectáculo neste primeiro tempo, aínda que é moito que se xogan. Lembramos que estamos nada menos que no primeiro partido do playoff final da Conferencia Oeste, unha final inédita que enfrenta os Sonics de Seattle e os Suns de Phoenix. Aí temos os dos quintetos titulares. Dan Mayer sacando o balón para Kevin Johnson. Charles Barkley sae para recibir un balón. Kevin Johnson que se decide pola acción individual. Vamos a ver. Esgota a posesión. 4-3 segundos. Mayer de 3. Vaya bomba. Acaba de anotar Dan Mayer no aro dos Supersonics. Ese sí que foi un auténtico cohete. 49-54. Sam Perkins, que non está tendo unha lúcida actuación neste encontro. Rotando o balón entre os homes de perímetro. Lanzamento convertido por Ricky Pierce, que recurta diferencias. 51-54, son 3 de diferencia nun partido que se mantén igualado, aínda que todo hai que dicilo, a iniciativa no electrónico corresponde tamén de parte do tempo o equipo dos Suns, que acaba de anotar canastra por medio do seu playmaker Kevin Johnson. A contestación que tenta poñer inmediatamente o equipo de Seattle. Aí está a canastra. Temos un inicio de segunda metade exactamente igual o que tivéramos de partidos, dous equipos anotando todo canto lanzan a aro contrario. Kevin Johnson. Bloqueo de Barkley, aí está a continuación o lanzamento. Barkley curto, rebote pro propio Barkley. En liña de fondo remontou perfectamente Cedric Ceballos. A asistencia foi de Barkley. Pierce recibe a falta de Dan Mayer. Sacou de banda xa Seattle. Gary Payton, lanzamento non entrou, rebote de Shawn Kemp, que non entra, rebote defensivo Charles Barkley. Non encontra unha liña de pase, finalmente conecta con Dan Mayer, que está sendo defendido por Gary Payton. Atención ao lanzamento, que non entra, de Cedric Ceballos. Rebote controlado sen maiores problemas por Seattle Supersonics. Derrick McKay. Lanzamento de McKay curto, rebote controlado por Mark West. Charles Barkley, atención a Barkley. Tapón regular o que lle colocaron a Cedric Ceballos. E aí temos a Sam Perkins. Atención que lle van a roubar a carteira. Non o consiguen, hai falta. Recupera a posesión Phoenix. Kevin Johnson. Ceballos. Tapón impresionante, o segundo consecutivo para Cedric Ceballos. Ainda que vamos a ver por el que se puede dar por válida esa acción. Por lo tanto, merecedora de 2 puntos. Vamos a ver a repetición. Bueno, penso que o tapón é perfectamente legal. Gary Payton sacó ese balón. Cantas dificultades ten Seattle para conseguir anotar Kevin Johnson. Agora a imprecisión a cargo de Phoenix, o partido que volveu caer como fixera na primeira metade. Anotou Ricky Pierce. Hai tempo morto, menos mal, de Paul Westphal. Agardemos que o xogo se serene, porque a verdade é que a calidade do partido é realmente malo. O marcador 55-60. Camiño de entrar o minuto 5 deste terceiro cuarto. Shawn Kemp.
Balón para McKay, a canastra de Derrick McKay. 57-60. 7 minutos para a conclusión do terceiro cuarto. Barkley, Johnson, tapón que lle colocan a Johnson. Vamos a ver a canastra, aí está, a cargo de Gary Payton. 5-9-6-0, un punto arriba Sonics. Dan Mayer, Charles Barkley, Mayer, Ceballos, canastra de Cedric Ceballos. Por fin consiguen anotar os Suns. 59-62. Son 3 de diferencia favorables a Phoenix. E aí está Gary Payton. Quedase só na liña de 3 puntos, non quere mirar nin aro. Buscando aí o zurdo Sam Perkins, que non conecta co aro contrario. Recupera o balón de todos os xeitos Ricky Pierce. Ese tiro vale 3, non contar a posesión a 24. Houbo falta sobre Barkley. O reloxo non se fora a 24 porque non consideraran lanzamento de Sam Perkins. De aí que Ricky Pierce tivera que realizar un lanzamento excesivamente forzado. Kevin Johnson, que bonita penetración dividindo a zona do playmaker dos Suns de Phoenix, que se volven a meter no partido logo dunha páxara que colleran nos inicios deste terceiro cuarto. Kevin Johnson asistindo a Dan Mayer, tapón tremendo o que lle acaban de colocar a Dan Mayer. O poder de intimidación dos Supersonics está sendo efectivo neste terceiro cuarto, non así a precisión como podemos ver no pase. Desespérase George Karl. O exadestrador do Real Madrid. Marcador 59-64, Kevin Johnson. Mark West meteu a man Sean Kemp. Vai a seguir ca posesión Phoenix. Kevin Johnson. Hai falta. A falta de Gary Payton. A súa cuarta falta persoal. Charles Barkley sacando un balón para Cedric Ceballos. Falta. Vaise a liña de tiros libres Ceballos para anotar. 5-9-6-6 o tirón no marcador. Son 7 puntos de diferencia. Qué difícil é subir aí un balón. Vamos a ver. Creo que se decide falta en ataque por los gestos a que se le acaba de sinalar a Ricky Pierce. Esa acción que vamos a ver repetida. Se sacó de banda Phoenix. Kevin Johnson sae do trap sin mayores problemas. Barkley. Balón de banda Suns. 5 últimos minutos do terceiro cuarto. Saca Dan Mayer. Cedric Ceballos. Dan Mayer. Pide balón Mark West, aí recibiu, curto lanzamento, rebote controlado por Sean Kemp. Sacou rápidamente a Nate McMillan, que está en pista sustituindo a Gary Payton. Que pedrada acaba de lanzar Eddie Johnson. Kevin Johnson, canastra do outro Johnson. Kevin Johnson amplía a diferencia Phoenix, 9 puntos, a máxima do partido nos 4 últimos minutos do terceiro cuarto. O tempo morto de George Karl, que ve como o partido se lle está complicando de xeito realmente importante. Veamos ali, pois bueno, os tiróns que se deron no electrónico. Atención, ese tiro vale 3, era unha tripla para a Esperanza.
non entrou. A recuperación de balón de Kevin Johnson, aí está, balón picado, remonta a liña de fondo e anota sen maiores problemas Cédric Ceballos. Desespérase George Karl, o seu equipo está totalmente fundido, 11 puntos abaixo na recta final do terceiro cuarto. Falta sobre Macmillan, que bueno, seguiu logo de que pitaran, e o normal é que te leves unha bofetada, como aconteceu. E nada menos que de Mark West. Seguro que ninguén lle apetece unha bofetada de Mark West. Aí está a repetición. O balón en movimento, Eddie Johnson. Bueno, acabo de facelo bonito, bonito, bonito. Derrick McKay, con esa asistencia de costas, a canastra dase por válida. 61-70. Kevin Johnson cruzando a campo de ataque. Charles Barkley, Dan Mayer, Ceballos. Ese lanzamiento demasiado curto. Atención ao balón recuperado por Seattle. Canastra de Eddie Johnson, quen enterrara os Supersonics, que se acaban de colocar novamente no partido. Hai falta sobre Kevin Johnson. A diferencia está en 7 puntos. Necesitan recuperar este balón para non perder as esperanzas dunha victoria neste encontro. Dan Mayer, West. Vamos a ver ese balón para Phoenix. Ceballos, Dan Mayer, o tiro vale 2 puntos, convertidos por Dan Mayer. 63-72, 9 de diferencia. Macmillan, lanzamiento que non entra, rebote poderoso. West busca a Kevin Johnson para ser o playmaker de Phoenix. Asiste a Ceballos, pero foi empurrando Eddie Johnson. E atención a Ceballos, que penso que se mancou seriamente nun nocello. Me parece que recuperado, máis aparato que outra cousa. Entra Tom Chambers sustituindo a Mark West. Trocos en Phoenix, mentre Cédric Ceballos vai efectuar segundo lanzamento, que tamén convirte. Outro home que entrou foi Frank Johnson, sustituindo o seu tocayo Kevin. E aí temos tamén, está en pista Danny Ainge, que quien precisamente ten o balón, pide Barkley, non o ve claro Danny Ainge. Dan Mayer, que perde balón. A recuperación a cargo dos Supersonics. Atención a esa acción individual que non se salda con canastra de Dan Navarros. Recupera balón Phoenix. Vamos a entrar no último minuto do terceiro cuarto. Frank Johnson elude perfectamente a Dan Navarros y consigue anotar canastra para Phoenix. Balón Seattle. Sacará Nate McMillan. 11 puntos abaixo Sonics. Macmillan. Houbo falta persoal. E a recuperación conseguinte de Phoenix. Atención ese tiro de 3. Tremenda bomba que lanzaba Danny Ainge.
quería facer un tiro rápido para que o seu equipo dispuxera da última posesión deste cuarto. O primeiro obxectivo de anotar non o conseguiu, si o segundo, posto que Phoenix vai a conseguir unha posesión que pode ser a última do terceiro cuarto. Lanzamiento forzado realizado por Seattle, o rebote de Charles Barkley, Frank Johnson, 7 segundos. Barkley quere o balón, Frank Johnson que non lle dá, 3 segundos. Ese tiro está dentro de tempo, pero Frank Johnson empapouse de balón cando non teña que facelo así. Conclusión do terceiro cuarto, 65-76, final do oeste, partido primeiro, e aí teñen esa mascota pois tan coñecida a afección española presente nos All-Star da Liga ACB, que non é outro que a mascota dos Suns de Phoenix, o gorila de Phoenix. Último cuarto de partido, 11 puntos de diferencia favorables os Suns de Phoenix, que intenta recurtar aí nesa acción Shawn Kemp, e a falta persoal de Miller, o comedor de hamburguesas. Aí o viron, Oliver Miller. Anotando os tiros libres Seattle. A diferencia que se vai aos 9 puntos, e aí temos a Damager, a piques de perder, Oliver Miller, canastra de Miller. A posibilidade nos tiros libres logo da falta de Danny Ainge para Seattle. O balón vai a ser de momento de banda. E aí está o playmaker do equipo dos Supersonics, dirixindo as operacións por equipo de Seattle. Dana Barros con un balón tremendamente comprometido para Shawn Kemp. Danny Ainge que se vai ao ataque, acción individual, hai falta persoal clara cometida por Nate McMillan. Solicita tiros Danny Ainge, pero non o van a entender así os árbitros. Danny Ainge, o lanzamento de 3, saiuse literalmente de dentro, rebote controlado por Shawn Kemp. Dana Barros, balón longo que non vai a rematar en canastra. Na acción de McMillan, caeulle o balón o propio McMillan, agora tampouco. Rebote Miller. Danny Ainge encontrou un camiño polo medio, Chambers, tapón tremendo de Shawn Kemp. O partido moi rápido, pero realmente malo entre os dous equipos, plagado de imprecisións e de erros nos lanzamentos. Shawn Kemp quería asistir, non o conseguiu. A Derrick McKay recuperou este de todos os xeitos, sacou a falta, vai ser a liña de tiros. Aí teñen o dorsal número 31 dos Sonics. Na primeira metade, 12 puntos, leva 3 neste segundo tempo. E o marcador que continúa favorable aos Suns por 10 puntos, 68-78, menos de 10 minutos para a conclusión deste primeiro partido da final da Conferencia Oeste. Vaya tapón que lle acaban de colocar a Oliver Miller, pero en falta persoal McMillan. Nate McMillan foi quen a cometeu. Anotou o primeiro tiro Oliver Miller. Aí vemos a Charles Barkley no banco. Barkley coxe, a verdade que dicilo, realizou un bo traballo defensivo, sobre todo no aspecto reboteador, pero a verdade é que non estivo moi afortunado nos lanzamentos a canastra, ou cando menos non o nivel
de participación ofensiva que nos ten acostumbrados. Dana Barros, lanzamento de Dana Barros, non entra Oliver Miller, inconmensurable o xogador dos Suns de Phoenix. 68-80, camiño dos 9 últimos minutos dun partido que penso que vai a significar a victoria primeira de Phoenix. Aí está Frank Johnson, Chambers, canastra de Tom Chambers, falta persoal, vai a dispoñer dun adicional. A alegría de Frank Johnson e o adicional convertido, e non sería de extrañar que este home xa non voltase a entrar en pista, que George Karl entregara o partido e empezar a poñer reservas pensando xa no segundo partido que se ia disputar, xa se disputou en realidade neste mesmo escenario. De momento a entrada de Gary Payton significa que vai a botar todos os seus efectivos en pista George Karl para tentar un último tirón nos 3-4 minutos seguintes. Habrá que ver si dá resultado os Supersonics. De momento aí está, na liña de tiros, Derrick McKay anotando o primeiro lanzamento. Tamén anotou o segundo lanzamento. A indicación defensiva por parte dun dos axudantes de George Karl para esa zona press que realizou o equipo de Seattle, que evidentemente, como podemos comprobar, non deu o resultado apetecido. Conseguiron canastra Sonics. Error no lanzamento de Sean Kemp, recuperou de todos os xeitos Seattle. Boa traballo agora de Macmillan, dunha situación comprometida, cando menos puido conservar eses 9 segundos de posesión. Ten que lanzar Seattle, non pode agardar máis. 5 segundos, 4, 3 segundos, ten que haber un lanzamento. Dana Barros, a desesperada non entra. Esgotaron os 24 segundos, recuperou Phoenix. O enfado tremendo de George Karl, que alguén lle ten que enseñar a facer os nós das corbatas. 70-85, a diferencia en 15 puntos, prácticamente insalvable. Tom Chambers conseguiu eludir a falta persoal, no, conseguiu levantar balón Frank Johnson, anotar, sacar a falta e dispoñer dun adicional. Tamén convertido. 8 minutos para a conclusión do partido. A diferencia clara, 70-88, totalmente roto xa o encontro, son 18 puntos de diferencia. Esto está solventado, o 1-0 favorable o equipo de Phoenix. Ainda que ahora ponse 16 puntos Seattle. E aí temos a Chambers buscando a Danny Ainge. Chambers novamente, lanzamento forzado, non entra, rebote Danny Ainge, vaise sair fora e van a mover novamente o balón. 5 segundos, no 6, pues está parado o reloxo. Vamos a ver que o que acontece. Balón a banda Phoenix. Sería interesante saber se deron os 24 segundos de posesión. Supoño que sí, porque non o toma con moita prisa Frank Johnson. Aí está, buscando a Chambers. A falta persoal sobre Miller, que continúa indo a liña de tiros. Pase niño, vai sumando punto a punto. Errou o primeiro lanzamento. Bueno, Barkley vai entrar en pista. A 8 minutos, 5 segundos
Aí leva a Fénix 16 tapóns neste partido. Unha marca, sen lugar a dúbidas, importante, na que ten un apartado especial, evidentemente, pois tanto Miller como West, os dous homes probablemente máis intimidadores do equipo. A canastra de Dana Barros. Balón Fran Johnson, 7 últimos minutos de partido. Un partido claramente decantado a prol de Phoenix. Ahí está Fran Johnson. Balón Dan Mayer, o lanzamento deste non entra, será balón sempre. Que ten novamente a Vincent Askew, vai ser quen saque precisamente en pista. Va a entrar Kevin Johnson outra vez. Paul Westphal, que volta a colocar o seu quinteto titular en pista, cando menos homes importantes. Do mesmo están en pista como son Barkley, Dan Mayer e Kevin Johnson. Perde un balón Seattle, 74-89, 6 últimos minutos, camiño deles. Barkley. Fran Johnson sacou fora, lanzamento de 3 de Dan Mayer, non entrou. Rebote controlado por Dana Barros. Atención a ese lanzamento de Vincent Askew, que non entra. Rebote para Oliver Miller e tempo morto. Logo do tempo morto xa está o balón en movimento pro equipo de Phoenix. Solventada esa acción con canastra de Oliver Miller. 5 minutos e segundos para a conclusión do partido. Askew. Ahora sí, consigue o exxogador do Real Madrid a súa primeira canastra neste partido. Vai separar, evidentemente, non ten prisa Phoenix. E con toda a calma do mundo, Fran Johnson aguantando o límite a posesión de 24 segundos. Para adentro, Fran Johnson non anotou. Dana Barros. A velocidade agora de Seattle. Tiro moi forzado a cargo de Askew, que non consigue convertir en canastra. Charles Barkley. Miller, Fran Johnson, Kevin Johnson. 7 segundos de posesión, 6. Barkley de 3. O tiro de Barkley que non convirte. Atención a ese home que caeu por aí, pudo quedar mancado. Habrá que ver, trátase de Fran Johnson. Semella que está recuperado. Aí temos a Kevin Johnson xogando o límite ao Suns. Interésalle as posesións longas. Non anota Kevin Johnson. Rebote Barkley. Canastra de Charles Barkley. 3 minutos e segundos para a conclusión. Hai falta persoal de Dan Mayer cometida sobre Sean Kemp, que convirte o primeiro tiro. Tamén anotou o segundo lanzamento. Kevin Johnson vai subir balón, eso sí, con moita calma, situado xa en campo de ataque. Charles Barkley. Miller. Falta persoal sobre Miller. A falta de Gary Payton. Errou Miller, primeiro tiro. Tamén erra, segundo lanzamento. Rebote controlado por Dana Barros. Aguanta Dana Barros posesión. Non entra ese tiro. Rebote Fran Johnson. Busca a outro Johnson, a Kevin Johnson. 78-93.
3 minutos para a conclusión do partido. Canastra de Kevin Johnson sin ningún tipo de problemas. Gerald Padio, que está en pista, o que fora xogador dos Celtics de Boston, con número 21 nas súas costas. Anotando desde a liña de tiros, como podemos ver, Vincent Askew, menos de 3 minutos para que remate o partido que vai a significar a primeira victoria dos Suns de Phoenix nesta eliminatoria. Hai que decir que o segundo partido gañaron neste mesmo campo o equipo de Seattle. Unha acción dun hoxe inédito Sam Perkins no último segundo con canastra de 3 puntos serviu para darlle a victoria ao seu equipo e facer que a eliminatoria viaxara ata Seattle con empate a 1, o que pode ser importantísimo, posto que agora os Sonics van a contar con factor cancha favorable. Si gañaran ali os dous partidos, a eliminatoria poñeríase en 3-1 e hai que lembrar que os Suns de Phoenix non conseguiron nesta temporada ningunha victoria en Seattle, o que pon a eliminatoria realmente difícil pro equipo de Charles Barkley, aínda que hai que lembrar que en semifinales, pois bueno, eliminaron tamén o equipo dos Lakers logo de ir perdendo 2-0 na súa propia cancha. Perderan os dous primeiros partidos, foron a cancha dos Lakers e remontaron esa eliminatoria e deixaron fora os Lakers do playoff. Aí temos a Dana Barros buscando non se sabe a quen o balón que se perdeu. Kevin Johnson e Charles Barkley abrazándose, felicitándose polo triunfo conseguido. Danny Ainge, a cabalón, están mareando a perdiz. Os equipos de Phoenix, os xogadores, perdón, do equipo de Phoenix non entrou ese lanzamento. Rebote controlado por Seattle. Dana Barros non dá encontrado unha posición de lanzamento, a pura acción individual non anota. Tivo que chegar, non se perdan este tema, Steve Scheffler, número 55, que bueno, habitual na cancha nos últimos compases de partido, cando o seu equipo gaña ou perde de moitos puntos, pois foi quen conseguiu esa canastra de Seattle. Aí temos a Fran Johnson e a canastra a cargo de Oliver Miller. Hoxe os dous adestradores puxeron en cancha os 12 homes de que dispoñían os seus banquillos, salvo Paul Westphal, que decidiu deixar inédito como ao longo de toda a temporada a Jerrod Mustaf, o doble cero de Phoenix, que non sei se xogaría ao longo de toda a temporada, 5 minutos en total. A recta final do partido, 35 segundos. Dana Barros non entra, rebote convertido en canastra por Gary Payton. Danny Ainge de Palomeiro conseguiu anotar. Dana Barros facendo cousas realmente difíciles. Falta sobre Steve Scheffler. Pensativo George Karl. Scheffler, mentres tanto, que anota. 89-103. 14 segundos. Canastra. A canastra convertida por Nigel Knight. A contestación a cargo de Gerald Padio. 5 segundos, 3 segundos. Quixeron aí facer unha frivolité para Nigel Knight, non o conseguiron. Remate deste primeiro partido, polo tanto, con ese marcador de 91-105 para os Suns de Phoenix.